O pespunto é unha costura definitiva de puntadas consecutivas que se cose desde o que vai ser o exterior da prenda ou costura. Ao coser desde o exterior non vemos onde está o límite da dobla, polo que o ganduxo que fixemos na lección anterior é moi útil para non coser por fora. A primeira puntada é como a do ganduxo. A agulla entra no tecido desde o exterior, vai por debaixo e volve saír ao exterior uns milímetros despois, dependendo do longa que queiramos a puntada. Na segunda puntada, a agulla entra no tecido desde o exterior no punto onde comezou a primeira e sae uns milímetros despois, tamén, desde onde rematou a primeira. Vedes? Aquí rematou a primeira, aquí sae a agulla. A terceira puntada entra no tecido onde rematou a segunda e sae uns milímetros despois de onde comezou a mesma terceira. Vedes? Cas seguintes puntadas facemos o mesmo. A puntada comeza onde remata a anterior e sae uns milímetros despois según o longo de puntada que queiramos. Rematamos a costura indo cara a atrás sobre as dúas últimas puntadas. E despois cara adiante outra vez. E aquí temos o pespunto.